Con esta noticia eu creo que pechamos un círculo do que van a ser novas realidades de Ribeira que van a facer que estes 4 anos sean a legislatura máis produtiva da historia de Ribeira en canto ao que é prestación de servicios. Eu non quixera ser pesado, pero estamos falando de servicios na área de deportes como podía ser o novo centro de tecnificación de atletismo e de taekwondo cuberto, como podía ser o que é ou vai a ser a nova sede de deportes náuticos, culturales, como é ese novo gran auditorio, como é a reforma de o que é o de Corrubedo, como é ese novo de Carreira, no ámbito sanitario con esa tamén anuncio que nos fixeron de ampliación de área de hospitalizacións que xa ven despois da área de urxencias, tamén o que é o novo compromiso de arranxar ou ben construir, se o Concello dota de un chan axeitado, o que é o centro de saúde. O rexedor referiuse tamén á súa posible ubicación. Todo apunta a que se emprazará nos terreos da antiga discoteca Esta Curva, adquirido xa hai uns anos polo Concello. Eu onte lle comunicaba a todos os grupos o que entendía que era un desexo común, porque así se había tratado en pleno, que é precisamente o lugar que habíamos falado todos os grupos, que é Esta Curva. Ademais, un lugar no que creo que entran esas novas premisas que a Xunta quería, dese, digamos, compromiso co medio ambiente, non facendo unha nova infraestructura, senón mellorando unha infraestructura que en realidad era prácticamente unha ruína, que vai a facer que os vehículos non teñan que entrar, en este caso, no centro da cidade, e, por lo tanto, unha inversión de 10 millóns de euros é moi difícil que se vexa. En canto a prazos, o alcalde agarda que a súa licitación se realice xa durante o vindeiro ano 2022, co financiamento de fondos europeos.